este sí que é un premio ben fermoso, verdade? Que lle imos dar a estes xovens participantes. Para nós é un orgullo grandísimo dende a Xunta de Galicia, do Goberno galego, da man do Concello de Ourense, da organización deste festival impresionante que é o Escola, tamén de Ponte nas Ondas, a colaboración de todos os centros de ensino adolescentes que aquí vos atopades, e como non os nosos veciños na proximidade lingüística e cultural que é Portugal, que este primeiro ano que están aquí na man de Ponte das Ondas. É unha festa completa, animarvos a seguir participando, a seguir creando e a ter aquí en Ourense como referencia dese algo tan importante como é a creatividade no mundo do audiovisual. Parabéns a todos e a todas, fago entrega logo deste segundo premio de infantil e primaria para o Colexio Rural Agrupado Lagoa de Salvaterra do Miño, Pontevedra.